tal, señoras e señores? Benvidos ao Voltas co Prato. Son as 6:36 da tarde. A cociña en directo chegou aquí tamén no Nadal na Televisión de Galicia. Estamos no Voltas co Prato e sempre decimos que as receitas é cousa vosa da xente que está na casa, pero os cociñeiros, e xa veñen así con moitas ganas de Nadal, os cociñeiros xa os poñemos nós. Que pasen, por favor. Xulio e hoxe Estefanía Colmeiro. Un aplauso. Vamos. Bueno. Fixastesvos a xente da casa, sobre todo, que bonito é o fondo que temos de Nadal do Voltas co Prato. Buah, espectacular, mira que bonito, Un aplauso para a xente de grafismo que fai este traballo tamén. E os de sonido e a todos os da Voltas co Prato. É un placer traballar con vos. Non sei como veñen os cociñeiros neste luns case de Nadal. Bueno, en Vigo sería xa Nadal, seguro. Como estás, Fanny? Moi animada. Estás contenta? Contenta, claro. Benvida unha vez máis, Aquí estamos, para gañar, esta vez para gañar. Xa van 3, non? Creo. Esta é a terceira. Buah, estás a tope xa, Xulio? Pois eu a gañar tamén. Ti vas a gañar? Eu viña eso. A ti xa te teño mar gastado. Sí. Aburrido. Bueno, imos ver que é o que cociñamos hoxe, imos ver que nos trae Elsa de Narón. Me chamo Elsa Castro, son de Narón e voulles explicar como faría eu unha paella navideña. Pocharíamos todo isto e lle botaríamos o que temos de sobrantes. Ameixas, podían ser cigalas, o que teñamos. Botábamos o caldo 3 tazas das mesmas tazas onde medimos o arroz, e deixaríamos ferver eso e nos podíamos ir a caminar, que boa falta nos fai por estas fechas. E cando volvésemos, lle botábamos o arroz a esa auga e sería un arroz jugosito. Logo, para un adorno, no centro da paella, un limón partido a mitad, tipo corona, que queda moi bonito. E, bueno, a veces comemos máis cos ollos que co paladar. E, bueno, esperemos que lles guste a todos. Gustoume de Elsa que dixo que despois dá tempo tamén a ir a camiñar, que falta nos fai no Nadal, ou non é así? Nunca ven mal. Claro, que despois veñen as comilonas e demais. Bueno, isto é un arroz de aproveitamento, non? Efectivamente. Con que nos va a sorprender? Pois, a ver, eu vou non facer de boi e de langostinos. Como de boi? De boi? E de langostinos? De boi, sí. Bueno, vamos a ver. En algún momento subiron o orzamento deste programa? Por algo que eu non sabía, non? Non, son sobrantes. Son sobrantes Son da sobrantes fe. que tiñamos na neveira destas datas. Pois tiña, nada, uns langostinos por aí ciscados na neveira que dixen, mira, para un arroz estupendo. O sea, que despois dunha comilona, da casa, das festas, do que sexa, cos sobrantes podemos facer un arroz ultra rico. Efectivamente. Que guai. Que ben, Xulio, que se mato. Pois eu tamén vou facer un arroz de aproveitamento con unhas zamburiñas á gallega que me sobraron, tamén de onte, que as fixo meu pai. Entón vou nas aproveitar hoxe. Pero a quen lle sobran zamburiñas? Porque sempre sobran, sempre se fai demais. Na miña casa, se non sobran, non chegou. Xa te dixen outro día que o cocido. Tá razón. Entón, con este sobrante, que xa teño aí o sofrito incorporado e todo, vou aproveitalos e facer un arroz. Que guai, son zamburiñas estilo vieira. Claro. É que eu pensei que iba a ser vieiras, pero... Pero non eran de teu pai? Cousas de meu pai. Vale. Cousas de meu pai. Pois veña, a cociñar. Eu marcho con Estefanía Colmeiro. Veña. A ver, vaime contando. Eu vou preparar un arroz caldoso. Encántame o arroz caldoso, Dios. Encántache todo, vou empezar para marcar o arroz. Uso cebola, loureiro e viño blanco para mollar e despois usamos caldo de peixe. Dixecha, cebola, loureiro e viño branco. Efectivamente. E a maior o caldo de peixe, vale. Sí, que o caldo de peixe tamén o podemos ter nestas datas, aproveitando, pois, mira, das espiñas, dos peixes que vayamos a consumir nestas datas, mesmo de cocer o marisco, tamén podemos coller un pouco dese caldo para aproveitar. Pelo na nevera, que eso sempre vai nos vir moi ben para fondos, para guisos de peixe, caldeiradas, arroces e demais. Encántame o de aproveitar, porque é certo que nestas datas, a partir de agora, a xente na casa, pois probablemente a xente que coma marisco ou que coma algún tipo de carne, e o arroz entranos con todo. Incluso se tes, nós hoxe estamos cociñando con marisco ou con peixe, pero se tes carne que che sobrou tamén da festa, tamén podes facer un arroz. Efectivamente. O arroz é un plato moi suculento. Digamos que admite prácticamente todo, o sea, todo que teñamos por aí, decimos, veña, pois interésame aproveitar, que non están as cousas como para andar... E ademais non é caro, quer dicir, o arroz non é caro. Non é caro, non. Podes ter un arroz con marisco moi rico, a verdade que sí. Bueno, pois deixote aí marcando, mentras tanto, picando cebola para marcar o arroz, e marcho con Xulio Mato. Hola. Mira, é que a mí fai-me gracia o de Xulio. Tes como unha paelleira aí. Claro, vou facer un arrociño pequeno.
un poquinho de allo. Eu, como xa teño o sofrito feito do que che dixen da galega das vieiras, das tamburiñas neste caso, ou das volandeiras, do que nos sobrara, vale? Entón, simplemente empezar a dorar o allo e xa lle botámoslo arroz, para refogalo aquí un pouquiño. Perfecto. Por certo, sempre decimos a xente da casa, por favor, chamádenos, aproveitastes algunha vez receitas do Nadal, destas datas, as tamburiñas, por exemplo, que sei, ou a vieira, para facer un arroz, ou para aproveitar de outra maneira, por favor, chamade ao programa, contádeo, dedes aí o teléfono, marcádelo, chamades, nos collemos 664-483419. E recordade que, como todos os días, lunes, martes, mércores, xoves e venres, 100 euros cada día son 500 euros que repartimos na semana, Non voltas co prato, así que moi atentos ao programa porque hai preguntas e cartiños en xogo, Xuli. 500 euros, que logo se di, Que se di pronto, Sí. Se di pronto. Que eso nos dá pa unha mariscada, vos. Sí, por dous. Por dous. Pois mira, vou no refogar a lume medio alto. Vale. Hasta que empece a cambiar un poquinho o tono, hasta que nacare un poquinho o arroz. Nacare, que é nacarar? Nacarar é, sabes o que é o nácar? Que fai unhas augas, é un color así, como o mesmo color do arroz, pero vai facendo unhas augas de brillo, pois según vai acollendo o brillo, xa nos vai valendo. E mentres, o que fixen foi baleirar as cunchas, e trocear as zamburiñas. Entón, vamos a botar aí, porque aquí xa temos o noso sofrito. Estos son as zamburiñas que che sobraron donde? Bueno, a teu pai. A meu pai. A teu pai. Entón, as zamburiñas que sobraron donde? Pamba. Eso, está. Vale, moi ben. Pois creo que chegou o momento de que pase a convidada e que nos conte que lle parecen as receitas de hoxe. Que veña, por favor, Elsa de Narón. Un aplauso para ela. Hola, Elsa, que tal? Hola. Pasa para allá. Póntate a miña altura. Que tal, como estás? Ben. Sí, todo ben? Sí, todo ben. Viaches desde lonxe, Sí, Narón desde lonxe, sí. Ainda tes unha tiradiña ata aquí. Pero, bueno, leváchelo ben. Perfecto, Perfectamente. moi ben. Gustoume moito a receita que propoñías ti, porque sí que é certo que a nos aquí no programa gustanos moito utilizar receitas de aproveitamento, non? De reciclaxe, como se pode dicir. Que che parece que está facendo Xulio, que está aproveitando unhas zamburiñas? Estou aproveitando unhas zamburiñas, ca súa salsiña e todo, así aproveito o sofrito que levaban elas, xa aproveito para que sea o sofrito do arroz. Entón, agora xa o mesturei aí ben, e agora vou empezar a levantar con un pouquiño de caldo, pouco a pouco. Isto valenos que sexa un caldo, ben, que nos sobrara da víspera. Este é un caldo de polo. Ah, vale. Pero valenos que sea un caldo de peixe, un pouco de sopa colada, calquera cousa. Se vamos postos a aproveitar, aproveitamos o que sexa. Entón, eu o que vou facer é, que a cañota sin tamén yo dixen, é un arroz con costra. Que vou terminar no forno cunha costra. Entón, o que quero é ilo movendo, mollando pouco a pouco, para que vaya soltando o almidón, e que me quede un poquinho meloso. Porque despois, cando vai ao forno, faga a costra e quede melosiño dentro. Que che parece isto? Moi ben. Ti algunha vez fixeras así arroz con costra ou non? Sí. Sí? E que tal se che dá? Bueno, bastante ben, me parece, bastante ben. Pois a ver se che gusta este, lo. Non o sei, non o podo decir, eu teño que decir que non probe despois, de que faga eu. Perfecto, pois mira, un día podes traer un tupper ao programa. Claro, eso sí, claro que se pode. Vamos ver o que está facendo Fanny. A ver, Fanny, contalle un pouquiño a Elsa o que estás facendo. A ver, eu marco o arroz con un pouquiño de cebola, o arroz, viño blanco e loureiro. E logo, pois xa engado que é o caldo do peixe para terminar a cocción. E aparte, fago unha salsa americana. A salsa americana consta de cebola, pemento vermello, tomate, cenoura e vou usar as cabezas dos langostinos, porque, claro, vamos a aproveitar todo, efectivamente. E despois, bueno, pois para rematar esta salsa americana, levar a coñac e flambearlo, para queimar o que é o alcohol. Vale. E isto engadiremos o remate do arroz. Por que cortas tan grandes os cachos para facer a salsa esta? É por algo en particular ou non? Isto vai se triturar. Ah, vale, triturar, vale, claro, despois, perfecto. Sí. Digamos que lle vai a dar, pois, cremosidade, melosidade ao arroz. Gústame. Bueno, Elsa, tesme que dicir, así de primeiras, cal che parece que está mellor dos dous? Do que viches ao chegar aquí? Teste que mollar, Elsa, non pode ser que viñeras desde Narón. A ver, no, sí, me vou a mollar, pero bueno, estamos empezando, están empezando eles, entonces tampouco non podemos saber ainda. Os principios... O sea, que non te molles. No. Os principios, a ver, me vou a mollar en algún momento, pero ahora mismo no. Porque os dous van ben, o sea, ves os comenzos están os dous perfectos. Moi ben. E logo, sobre a marcha, claro. Pois dámoslle un aplauso a Elsa de Narón, que se ten que sentar na zona de sufridores. Grazas, Elsa, por estar con nós. Un aplauso para ela.
Que grande, que grande. Vamos ver o que fai Fanny por aquí, porque estaban interesando eses cachiños que estabas cortando grandes, e xa vexo que ella incorporou as cabezas del lagostino. Sí, así vámolas Vale, faz majando un como Xulio, pouquiño que para se que esmagamos para sacar todo o xugo da cabeza. E agora no arroz, antes de engadir o que é o caldo de peixe, é unha cousa que sempre teño como de fondo de armario, alga deshidratada. Espera. Eso vai ir na... Isto vai ir no arroz. Non na salsa americana. Non na salsa americana. Digamos Vale. que a salsa americana, pois é unha salsa... Pois imagínate unha salsa de tomate, non? Pois ao final é unha salsa máis, vai ir triturada, que é o que lle vai a aportar pois, a velocidade ao arroz. E, en cambio, a alga, querémola notar, querémola percibir. Gustaríame que se vise aí... Mira, está de lo vendo aí na casa, a alga... Por que non a probas? A alga, a que sabe esta alga? A ver, podo probar? Sí. Sí, así me dis. Ima. Xa che digo que sabe, directamente. Sábeme, atención ao que vou dicir, sábeme ao cheiro do mar. Sabes cando che cheira ao mar a ría? Pois sabe exactamente a ría galega. Efectivamente. Pois mira, vamos a engadir o arroz, porque isto é o que nos vai a facer de sustituto da sal. Polo que mesmo que diste é sabor puro a mar. Claro, entón ti non lle botas sal. Non fai falla. O sea, coas algas xa salgas o que ven sendo arroz. Efectivamente, porque xa lle dá ese toque de mar. Así que sabe moitísimo a alga. E engadimos o caldo de peixe. E, bueno, por eso, a alga, ainda que este deshidratada, ao ir agora neste punto da cocción, non vai a ter problema porque xa se hidrata co propio caldo. Que pasada, Que pasada a de cousas que aprendemos aquí no Voltas co Prato. Bueno, pois temos marchando por un lado o de Fanny, que vai ben, non? Eu creo que sí. Moi ben, diría eu, incluso. E por outro lado temos o de Xulio, que tamén creo que vai ben, non? Sí, sin problema. Pero non tan ben como o de Fanny. Non tan ben, hombre. Sí que vai ben, sí que vai ben. E mentras tanto vamos a contar a Galicia 4 cousiñas, porque o Nadal é unha época de grandes pratos, diso creo que non hai dúbida. E sí, un arroz ben feito pode ser toda unha sorpresa para os nosos convidados, sobre todo cando leva marisco. Na praza temos moito onde escoller: centola, lumbrigante, ameixas, berberechos. Eu creo que todo lle presta un arroz ben cociñado, co seu refrito e o seu caldiño. Iso sí, ollo cos tempos de cocción. Convén ser moi precisos, sexa paella, risotto ou ao forno. O arroz sempre ten que ter o tempo xusto. E xa, se aínda por riba nos permite aproveitar o que sobrou das grandes mesas dos días de festa, pois moitísimo mellor, que quedaron dúas vieiras. Tranquilos todos, que chegan para comer 4 ou 5. Que tedes, eu que sei, 6 lagostinos. Non lle teñades medo á fame, Ides de sacar proveito eses 6 langostinos porque ides facer un risotto, un arroz, o que queirades maravilloso. Dígolo eu, A que sí? Que son cociñeiro desde que? Desde hoxe a mañá. Vamos, son cociñeiro de toda a vida. Bueno, pois mira, o arroz, como ves, xa está espesando. Entón, agora vou preparar o que sería a costra para poderlo meter no forno. Vale. Entón, a costra é algo tan sinxelo... Pero espera, a costra entendo que vai ser como unha salsiña ou algo que lle vas botar por riba e vai quedar... Claro, vai ser algo que vamos botar agora por riba para meterlo no forno e que calle. Que van ser unhos ovos batidos que vamos a aromatizar. Vale? Teño que dicir que... Isto é fácil, non entendo? Sí. Falando dos ovos, teño que dicir que hoxe meu irmão, porque foi por xunta miña nai e meu irmão, estaba moi contento porque as galiñas volveronlle poñer. Claro. Entón, ele estaba pasando mal porque non lle poñía. E eu xe dixome, temos ovos outra vez. E estaba todo contento, así que lle mando un bico porque hoxe é un día feliz para meu irmão na súa vida. Ese ahora levache, non? Mira, aquí botelle un pouquiño de sal. Ese, hombre, claro, estaba seguro. E un pouquiño de orego, vale? Para darlle aí un toquiño. Hai que ben cheire ese orego, Claro. Entón, vámoslo batir ben batido. Queres que lle baixe, tío? Está ben. No, dalle. Vale. Que teña forza, porque... Vale. Entón, este ovo, metelo no forno, é o que nos vai a dar esa costra. Vale. Eu vexo que este arroz, hai outros arroces ao que non lle das voltas. Pero este arroz sí que lle está dando voltas. Porque eu quero que vaya soltando almidón. O almidón. Eso é. Entón, mira. Vale. Ahora ves que xa temos o arroz, a maior parte do arroz á vista, é o que nos vai indicar que xa lle podemos botar a costra por riba. Pero entón a costra botas xa... Vamos a botar así por riba. Vale. Eu isto, a ver, eu non sei a xente na casa, pero eu isto sí que nunca na vida vira isto, Claro, entón agora necesito ir ao forno para que termine de callar. Sí? Vale, vamos ao forno. Canto tempo ten que estar?
hasta que dore entre 5 e 10 minutos, hasta que vexamos que nos dora a parte de arriba. O forno xa está precalentado a 250 graus. E a temperatura? 250 graus, entre 5 e 10 minutos. Vamos mirando para él, cando vai adorando. Que queres, o Papá Noel? O Papá Noel gustame, sí. Gustouche, sí. Pois veña, o Santa Claus para ti. Ala, vamos ca nosa Estefanía Colmeiro, que está aquí dando ya as cabezas del agostino. Taca, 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 Moi taca. ben. Xa temos as verduras pochadiñas, que é o que nos interesa, que estén así ben feitiñas. Pero mira, o da salsa americana sí que me flipou, tal como estás facendo, pero gustaríame que a xente vise como as algas xa están hidratadas. Verdade? Porque Como mira, engordaron. as algas engordaron de repente. Sí. Sí? E parecen así un pouco, por non sei, grelo, sabes? Ou algo Sí. así. Que ten así unha textura un pouco... Ao final é a verdura do mar, Claro, non? a verdura do mar. A verdura do mar, que a temos un pouco olvidada. Sí, sí. De feito, é bastante curioso que nós tendo as rías que teñamos non esteamos tan acostumados a comer algas. Claro, e É unha aparte- cousa curiosa. Tal e como se comercializan, que Claro. se comercializan deshidratadas, que ao final conservanse durante un longo tempo, en conserva, quero decir, son Que moi maravilla. sutiles. Sí, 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 sí. Pois mira, aproveitando que estou contigo, eu creo que podemos soltar a pregunta de concurso. Veña. E repartirlle cartos á xente. Vale. Quen lle bota lagostinos ao seu arroz? Quen? Quen será? Quen? Serei eu, non? E Eu, ti Estefanía. e ti eres aí? Estefanía Colmeiro. Vale. Dío outra vez, por si non quedou claro. Eu, Estefanía Colmeiro, Ou xa, se o din en pequeno, o teu nome tamén vale. tamén. Como é? Fanny. Vale, xa está. 50 euros en xogo. Quen lle bota lagostinos ao seu arroz? Aí está. E agora seguimos coa salsa Agora sí que sí, xa americana. vamos ao flambeado. Vas prender lume? Efectivamente. Este é o gran momento. Eu pido disculpas aos compañeros de iluminación porque vou pedir que baixen as luces do plató. Por favor. Temos que baixar, Xulio. Non eres ti o que lle vai prender lume ao plató, Hoxe non. Non eres ti. Veña, baixamos as luces. Queresme Baixamos as luces. acompañar, Xulio? Vente, No, Xulio. Para por si acaso. este gran No, eu estou momento. aquí moi liado. Baixamos. A primeira vez. Aí está. Mira que... Oiches, ven de maravilla para estes días que Verdad? fai frío. Sí. Flambeado de salsa americana, Vale. Moi ben. Están prendendo lume as cabezas del agostino. As cabezas dos langostinos, este flambeado que vai facer é que solte todo o sabor, que vai potenciar Pois o mira que sabor. tiñas maus fríos, é de Moi maravilla. Gracias por levantar as luces, compañeiros. Gracias. Isto é o que lle vai a dar, pois, un sabor diferente ao arroz ao final. Qué Estas rico. verduriñas, este tostado. O que vou facer é retirar as cabezas dos langostinos e xa vamos a triturar, E vale? vas triturar todo. Sí, Vale, vamos a triturar todo. moi ben. Dios, que pasada. Gústame. O sea, as receitas de hoxe están moi guai, Esta salsa americana, aparte de valernos para potenciar o sabor do arroz, tamén nos vale para acompañar peixes. É unha salsa Sí. moi sutil. Mira, vamos a aproveitar e vamos repartir cartiños a ver quen está do outro lado do teléfono. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, Pilar. Boa tarde. Pilar, non? Sí, son Pilar, boa tarde. Eres daqui, de Ordes? Sí, E estás vendo a salsa americana que estamos facendo hoxe no programa? pois sí, estou na vendo moi curioso. Porque é que ti, mira, pai, eu isto na vida, Pilar. Eu tampouco. Ten cuidado con Pero ese bueno, vale a pena Mira, aí vai triturar, Mira. Dalle aí. Hola. Mira que maravilla. Ai, pois Pilar, por 50 euros tens que fazer a pregunta do concurso. Quen lle bota lagostinos ao seu arroz? Fanny. 50 euros. 50 euros que, ao estar aquí en Ordes, xa casi os podo levar eu. Pois, cando queiras. Non te fíes, non te fíes. Moitas gracias. Quedamos aí nun bar, invitasme un café e levoche 50 euros, vale? Vale, moitísimas gracias. Bueno, vente cando queiras ao programa, estás máis que convidado. Vale. Veña. Veña, graciñas. Chao. Esa xente de Ordes que nos ve tamén todas as tardes aquí na televisión de Galicia do cal, estamos moi agradecidos. Moi agradecidos. Ai, Xulio, botaches manteigo, que foi? Sí, tiene aquí un poquinho de manteiga, Sí. con un poquinho de allo e unha chalotiña pequena. Vou facer unha salsiña para botar agora cando saque o arroz do forno. Sí. Entón, para darlle un poquinho de acidez a ese arroz, que me gusta que teña un poquinho de acidez. Guai, que... Entón aquí teño Pero manteiga. esa manteiga que manteiga é? É unha manteiga que teño aromatizada xa con un poquinho de lima, ¿Ves? pero voulle botar un pouco máis de zumo de lima. É que non me cheiraba a manteiga normal. Claro. Ves, e agora isto vamos a deixar que reduza un pouquiño con perexil. Olo, Entón é allo, chalota, manteiga, allo, chalota, manteiga. manteiga e lima. Zumo de lima e perexil. Entón Allo, temos chalota, manteiga e unha lima. salsiña moi chula
para mollar un pouquiño o arroz e vai dar color e vai dar unha acidez moi agradable. Cando saques o arroz, Cando saque o arroz do forno, que xa yo botas así por riba ou como... Que xa case está. Xa casi está? Sí. Non, pero aquí ainda non sou o Papá Noel. Xa, pero... Queres que sou o Papá Noel? Casi podía ir sonando, sí? Sí, podía ir sonando o Papá Noel. Sí. Ves, xusto. Xusto, vaya. Parece, como diría un señor, parece que foi Dios. Parece que foi Dios. Ves, A ver, fixemos esta costriña. Que chula. Ves? Esa costra. Queda aí. Sí, isto teño que ver na casa porque isto é unha... Que queda moi crujientita. Fixadevos a costra... Aí, señala ya a xente, mira, Sí, fixadevos mira, a ves? costra, que é como que callou o ovo, Eso, non? claro, callou o ovo. E agora vamos a dar un poquinho de caña a isto. Vale. Para que reduza un poquinho e vamos a ir mollando un poquito para darlle... Vale. Recordar ya a xente da casa que utilizou 3 ovos que lle botaste tamén. Dous ovos, perdón. Dous ovos e un pouquiño de orego. Un pouco de orego, batíchelos. 5 zamburiñas que me sobraran donte. Sí. E un vasiño de arroz. E mira o que lle quedou, E queda unha receta resultona diferente. Sí, sí. Sí, sí. A ver se lle gusta a nosa convidada, que ela xa que é unha... Eu creo que sí. Home, eu espero que tamén. Eu creo que sí. Eu creo que sí. Aquí... Espero que lle guste máis que aquel. De momento rezando moi ben. Vamos ver o de Fanny. A ver, Fanny, contame, xa lle estás botando os lagostinos, non? Botelle a salsa americana para que Triturada, fixadevos como quedou, a ver se había xente na casa, pero fixadevos como quedou a salsa americana de Fanny. Mirade. Mirade que maravilla, Verduriñas, cabezas de lagostinos, é todo maravilloso. E agora xa lle engadín o langostino para que vaya cocendo. Vale. Xa nos últimos 5 minutiños para que tampouco sobrecoza. Claro. Como é un arroz tamén meloso, temos que asegurarnos pois de que quede caldosiño e de remexelo moito para que non se agarre, Entendo vale? que aquí vaslle engadindo a salsa pouco a pouco, non? A ver, a salsa realmente tes que engadir o gusto de decir, pois, digamos que tampouco podes engadir demasiada, ten que ser así un contrapunto entre que quede melosiño, sí. Con tres vas probando un pouco según a textura que te interese, sabes? Que quede máis gordiño, máis fino. Vale. Despois intúo que lle vas a engadir tamén o boi. O boi, si, xa casi ao final porque está cocido. Vou ir falar co público, a ver que di o público do Voltas co Prato. Veña, arranco palo. A ver que di a nosa convidada do día de hoxe. Ai, como estás, Elsa? Ben. Estás ben? Sí, perfecto, sí. Sinteste ben? Sentada, perfecta. Sentada, sí. Sentadiña, teño que estar ben, sí. Estás ben aí? Sí. Moi ben. Todo ben? Tante tratando ben? Moi ben. O resto do público estáte tratando ben? Todos, sí? Todos moi ben. Ninguén che dixo nada, non? Nada, moi agradecido de todos, de momento todos caladiños. Non sei o que pasar de hora en adiante, hasta aquí ben. E ti, desde aquí que, a ver, ver non ves moito, pero cheirar sí que cheiras. Pero o olor é moi rico. E cal che cheira mellor? Os dous, porque non se sabe, non está centrado en nada, está o olor ben das dúas persoas. Vas a ter que mollar en algún momento. Sí, pero vai ter que ser un pouco máis adiante, porque de momento está todo moi igualado, Pois non che queda moito programa, Pois a ver, como vou facer? Vamos preguntar a que tes aquí do lado. Hola, que tal? Hola. Boa tarde. Buenas tardes. A ver, como se chama vostede? Carmen. Carmen, e vostede é de comer ou non de comer arroz, de aproveitamento? Sí. Tamén? Sí. Sí. E que che parece o que estamos facendo hoxe? Moi ben. Sí. Estupendo. Ti faríalo na casa? Eu como lle chaman? Xulio. Este é Julio. Nunca o fixen. A verdade se diga, no. No. E nunca o fixo, Pero, claro. Moi ben. Todo sería, pois, probar a facelo, a ver se sale ben ou non sale ben. Exactamente. Bueno, damoslle un aplauso ao público que temos hoxe no Voltas co Prato que nos está acompañando. Un aplauso para vos. Gracias a todos e a todas por vir. Vamos, Pablo. Pasar por aquí. É que ven tanta xente ver no seu programa que justo dá que me costa pasar, sabes? Teño que andar así facendo un pouco. E moi ágil xa non és? Non son unha persona... No. Teño 30, pero parece que teño 50. Sabes? Mira que bonito quedou, Hola. E como é un arroz finiño, podemos ir xogando con capas, pois de arroz costra, vas montando por riba, ves? Claro, é a costra feita con ovo, entón ti podes ir poñendo capa, podes poñer arroz costra. Eso é, arroz costra, mira, aquí temos arroz costra. Collemos un pouco máis, con arroz por baixo. Claro, porque o que non faz é mesturalo todo. No, claro, porque entón o que faz é romper a costra. Claro. E aquí temos arroz por baixo e a costra por riba. Vou mirar a Fanny, que tamén está empratando. Moi ben. Quero ver tamén como lle vai a ela. A ver, mi mapa, así me gusta. De fartura. Sí, arroz de fartura. De fartura. Sí, bueno.
Porque Eso é pa dous. para minimalista xa temos a Julio. Moi ben. Bueno, vamos chamar a nosa convidada de hoxe. Que veña, por favor, Elsa. Veña, levántate aí. Elsa, colócate aquí. Mo están poñendo moi difícil, Sí, Poncho, aquí. Moi difícil, E, mentras tanto, vamos facer a pregunta de concurso, porque haberá xente na casa que queira gañar cartos. A ver, quen lle bota zamburiñas ao seu arroz? Quen lle botou? Eu? Ti quen és? Xulio. Xulio, non? Xulio. Xulio, 664-4834-9, teléfono da Voltas co Prato, chamade, gañade 50 euros. Xa. Ai, Elsa, fíxete que bonitos dous pratos, eh? Preciosos. Moi Mira, bonitos. preciosos, Fréjate aquí a nosa mesa. Moi bonitos. Fréjate aquí a nosa mesa. Aquí estou Chegou o frejadiña. momento de que probes os nosos arroces de aproveitamento. Por un lado temos o que levaba as cabezas de lagostina e tamén boi de mar. Efectivamente. E por outro lado temos o das zamburiñas do pai de Xulio. Bueno, Así que, vamos logo a probalo. adiante, Elsa, que pasa? Son as zamburiñas do teu pai, non? Sí. Dixéchelo ti. Sí, bueno. Bueno, vale. Os dous teñen unha... Os dous teñen boa pinta, verdad? Moi boa pinta. Sí. Bueno, vamos falar con Amador, a ver que nos conta. Hola, Amador, boa tarde. Hola, boa tarde. Son Amador Roxo, de Rodeiro. Si xo dis ti, vale. Como estás? Sí. Bueno, un pouco resfriado, pero ben. Bueno, eso pasa, estamos no tempo tamén. Se non tiveras un pouco de bocos, non sería normal, non? A estas alturas do ano. Era mellor que non. Era mellor que non. Bueno, Amador de Rodeiro, vouche facer a pregunta por 50 euros. Quen lle bota zamburiñas ao seu arroz? Penso que é Xulio. No, pensas ben. Un aplauso. Amador, xa que eres tan falador, tes que vir un día ao programa. Pois sí, son Roxo de Rodeiro, xa dixen antes, que me conocen moi ben e pasarei por aí un día para darme a conocer máis aí con vos. Pois vente cando queiras, aquí estar máis que convidado, vale? Bueno, moitas gracias. Veña, un bico. Parabéns. Vale, Chao. vale. Bueno. Chegou o momento, Elsa, que tal, como estás? Vou probar aquel. Pois pero quen che dixo que non probaras? Veña, proba o. Estaba esperando a que falarades vos. No, pois ti vai comendo. Bueno, No, por un moito lado, non se pode comer, agora está probando o arroz con costra de Xulio, que levaba zamburiñas de seu pai e xa probou... Que pasa, non é verdad? Que sí. Xa probou o de Fanny Colmeiro, que levaba tamén as algas deshidratadas. Efectivamente. Sí. Algas que parecen verduras da nosa horta. Ai, Dios mío, Elsa, estás nerviosa? Está moi difícil, Espera, que che vou facer a pregunta. Está moi difícil. Espera. Elsa de Narón, despois de probar os dous arroces, quen gaña o a voltas co prato deste luns? Mo puxéchedes moi difícil. Xa, deso se trata. Moi difícil, porque os dous están moi ben. Pero eu vou mir co de Xulio. Xulio! Gaña o voltas co prato do día de hoxe. Moi ben, Xulio, parabéns. Disfrutáchelo, Elsa. Sí, perfecto. Pasáchelo ben? Moi ben. Nos encantados de que estiveras con nós. E grazas tamén a ti, Estefanía. Gracias, Estefanía, moitas gracias. Pasa de mí, xente. Grazas por vir, Fanny. Moitas O programa é grazas. así. Nós temos que marchar, deixamos agora os compañeros de Hora Galega. Mañán hai máis a voltas co prato e máis quen anda aí. Chao, ata mañá.